As plantas, as algas e algunhas bacterias realizan a fotosíntese, un proceso no que toman auga e sales minerais do chan a través das raíces e dióxido de carbono do aire polas follas. Grazas á enerxía solar, fabrican materia orgánica producindo un residuo no proceso, o oxíxeno. Por iso, aínda que esgotemos lentamente o oxíxeno coas nosas respiracións, vaise repoñendo co proceso de fotosíntese que producen os devanditos organismos que falamos antes, algas, plantas, etcétera.